Pontevedra mellorará a cabeceira sur da Ponte do Burgo. A idea é aproximar o río á cidade, mellorando a calidade urbana da cidade, mellorar a conexión da Ponte do Burgo e na cabeceira sur, pois queremos que é necesario mellorar, por un lado, a seguridade vial, a accesibilidade e a conexión directa co camiño portugués. O alcalde presentou esta mañá o proxecto valorado nuns 1,2 millóns de euros. Contempla a construción dunha gran praza de pedra. Os materiais serían continuidade dos materiais que se utilizaron na Ponte do Burgo. Entón, sería unha gran praza de pedra e verde, no sentido que se vai aumentar a zona de arbolado para que tamén haxa, que sea unha zona tamén de estancia e de sombra, non? Nesta contorna tamén se tomarán medidas de calmado do tráfico. No cruzamento da Avenida de Uruguai coa Ponte do Burgo reducirase o número de carrís de circulación, pasando de 4 a 2, dando prioridade aos peóns. En toda esa zona reduciríamos carrís tamén, 2 carrís, un de ida e outro de volta, e calmando o tráfico, o sea, metendo medidas de calmado de tráfico, porque é unha zona que ten un tráfico peonil grandísimo, ainda que só sea dos peregrinos, que son máis de 100.000, dos que van a Pontevedrada, por exemplo, que sale mañán, ou de todos os veciños do Burgo. O proxecto contempla tamén a posta en valor dos restos arqueolóxicos que hai na contorna. Construirase unha pasarela transparente que conectará coa Ponte do Burgo sobre a muralla e o antigo peirao. Un estudio para facer un proxecto de consolidación dos restos e posta en valor de todo ese porto medieval, que é o único porto medieval do século XVI de toda Galiza, non? Eu creo, incluso do Estado, probablemente. O Concello traballa actualmente na elaboración do proxecto.